Se te dio así. A ti también se te dio así, pues. Perfil. El otro. Bo día a todos e a todas. Falta por conectar a señora Arias. No momento que se conecte, damos comezo. Bueno, xa estamos todos, así que bo día a todos e a todas. Dá comezo o pleno extraordinario do mes de decembro. Punto número 1, orzamento 2022, informa a secretaria. Bueno, como xa vos expliquei na comisión informativa, o expediente ten toda a documentación establecida pola Lei de Facendas Locais e a proposta da alcaldía, e trátase de aprobar o estado de gastos e ingresos, as bases de execución, o cadro de persoal e dispoñer a exposición ao público durante 15 días os efectos de reclamacións. Moitas gracias. Bueno, pois os orzamentos de 2022 ascenden a 3.065.162,67 e aproximadamente pois, 10.000 euros que máis que no exercicio anterior. Este ano temos que resaltar que nestes orzamentos increméntase o custo de diferentes servicios, como pode ser o de dependencia, que o cálculo aproximadamente é de 300.000 euros, custo que dos cales a Xunta de Galicia pois, non financia a súa totalidade, tendo que aportar ao Concello de Cabanas pois, aproximadamente un tercio do custo do servicio. Xa contando con a subida que realizará a Xunta de Galicia para o próximo ano do custe de hora de 11 euros a hora, pero o Concello de Cabanas pagará máis de 16 euros a hora. Pasa o mismo co servicio do PAI, onde o Concello de Cabanas ten un custe de 70.000 euros e a Xunta financia pois 9.000 euros, non? O asumir competencias impropias, ao final, pois, lastra os orzamentos municipais, como xa vimos denunciando pois, nos últimos tempos, non? Para o ano 2022, temos bueno, as achegas da Deputación da Coruña, que pois, vanse a repartir na seguinte maneira. Para gasto corrente, 114.189,18. Para financiamento de servicios sociais, 39.966,22. E para inversións, 155.949,21. Esta última partida de inversións está no capítulo 6. As obras que se realizarán con estes cartos serán mellora da capa de rodaxe os Chaos e acondicionamento de parcela da Madalena por un importe de 35.334,29, mellora da capa de rodaxe en Carballo de Abaixo por un importe de 34.770,11 e o acondicionamento do parque de Areal por 43.509,92 e, por último, mellora da capa de rodaxe de Valvís e Currás por un importe de 40.670,01. Tamén no capítulo 6 están incluídas as sustitucións das ventanas dos baixos das aulas inferiores do CIG Eladio Mariño por un importe de 5.000 euros. Nos gastos temos que destacar o incremento de gasto social por terceiro exercicio consecutivo. Este goberno pois, está involucrado co gasto social. E como non pode ser, pois, incrementamos os gastos en gasto social. Mantemos a partida de emerxencia social en 10.000 euros e tamén no 2022 o Concello de Cabanas asumirá o custo do apoio do servicio de socioeducativo, dado que o Xunta de Galicia deixa de financiar este ano ese servicio. Tamén incrementamos as partidas de cultura e deporte para hacer fronte, pois, ás actividades culturales e deportivas, así igual que tamén pois, todos aqueles actos culturais e deportivos que se realizarán ao longo do 2022, se a COVID o permite. No asociacionismo tamén realizamos un incremento desta partida, debido a que un novo club deportivo pois, sumarase, pois, aos convenios de subvencións de entidades locais. Tamén este ano mantemos a partida presupuestaria para o mantenemento do Piñeiral de Madalena con un custe de 20.000 euros. Ao igual que as partidas de obras e servicios tamén pois, vense axustadas debido, pois, a estes incrementos de custos de moitos dos servicios que está realizando o Concello, vense axustadas de maneira porcentual, pero bueno, todo esto sen lastrar o servicio que o Concello de Cabanas dará aos veciños e veciñas. A intención deste Concello para os orzamentos 2022 é ter máis servicios, a pesar de ter menos cartos. Buscaremos subvencións, como estamos facendo coa Diputación e coa Xunta de Galicia, para financiar servicios como, por exemplo, pois, o que nos concederon este ano anterior, nos volveron a conceder este próximo ano da técnico de igualdade como tamén do técnico de psicología. Pero, bueno, pois, o compromiso do Concello é seguir aumentando os servicios para que os veciños e veciñas poidan disfrutar deles en Cabanas. Primer turno de palabra. Muy bien, señora Arias. Sí, buenas a todos y feliz Navidad. Bueno, señor alcalde, los presupuestos que nos trae hoy aquí son los de un concello triste y estancado, los de un equipo de gobierno incapaz de ilusionar ni a propios ni a extraños, y se trata de unos presupuestos con una carencia absoluta de proyectos e ideas. Son continuistas y conservadores y propios de un gobierno incapaz de afrontar con decisión proyectos de futuro para nuestro concello. Eso es lo que nos parece. Con un simple vistazo que echemos. Por outra parte, la coincidencia con la Navidad da idea de un deseo de que pasen desapercibidos. Ustedes se excusan en el gobierno anterior diciendo que los plazos eran todavía más ajustados, pero a mí, a modo particular, que no era portavoz de mi partido en aquel momento, pues me parece solo la triste excusa del y tú más. Hablen de ustedes, sean valientes y hablen ustedes de que desde que entraron en el gobierno, de su incapacidad para presupuestar y gestionar. La política llevada a cabo por su gobierno hasta el momento hace que nos encontremos en un concello triste, sucio y mal iluminado, y sin alicientes ni proyectos de futuro. Son unos presupuestos continuistas e insuficientes. Sus mejoras en materia de política social responden simplemente al hecho de que estamos en una etapa de pandemia. Entonces, evidentemente, tienen ustedes que incrementar la partida de política social. Solo faltaría. Pero además de incrementarla, hay que ponerla en funcionamiento. Hay que disponer de esos fondos. Ustedes se comportan como si no nos enfrentásemos a una durísima crisis. No se fomenta el empleo y no hay apoyo para las familias más vulnerables que han perdido su empleo por el COVID. No hay un plan de empleo municipal que nos parece de verdad importantísimo. Le recuerdo, señor Ladra, que la ministra de Hacienda y Función Pública, la señora María Jesús Montero, de su partido, del PSOE, ya confirmó que no va a compensar de ninguna manera a los ayuntamientos por las pérdidas originadas en las arcas municipales en el periodo comprendido entre la sentencia del Tribunal Constitucional sobre la plusvalía y la entrada en vigor de la nueva normativa. Esto demuestra que las entidades locales vuelven a ser castigadas por el gobierno de Pedro Sánchez con el silencio cómplice e incomprensible del actual equipo del gobierno municipal. Sin embargo, usted se encarga de recalcar cada vez que la Xunta de Galicia, según usted, lastra los presupuestos. Mire, señor Ladra, lo que lastra los presupuestos y las arcas municipales no es la Xunta de Galicia, es el hecho de que ustedes, por ejemplo, dejan escapar subvenciones como la de Fomento para la humanización de la Nacional 651 y tiran de fondos propios. En cuanto al turismo, pues van siempre a salto de mata. Le pedimos desde el PP de Cabanas que desenvuelva una planificación ordenada y definida de los objetivos de promoción turística de nuestro término municipal. Tenemos un ámbito territorial con importantes atractivos ambientales, naturales, culturales y gastronómicos que no se están sabiendo aprovechar, están pasando absolutamente inadvertidos. El señor Varela se pasea con panfletos propagandísticos de ayuda al comercio local para promocionarse a espaldas de sus socios de gobierno, pero en cambio no hacen nada práctico y de facto para apoyar de hecho el gobierno local, el comercio local. Son presupuestos ficticios e irreales que ponen de manifiesto la nula capacidad de esta coalición de izquierdas para la gestión pública. Hablando de cifras, pues han reducido ustedes gasto con respecto a los presupuestos anteriores por un valor de 102.609,18 euros y han incrementado en 127.993,56 euros. La diferencia es de 25.384,38 euros, que es lo que se van a gastar a mayores. La subida es insuficiente para una época de pandemia y de grave crisis a la que nos enfrentamos. La subida neta va sobre todo para urbanismo, por un precio de 9.548,26 euros, playas y jardines, 1.375,28. Yo le invito a que usted se dé un paseo por la playa de la Magdalena y por nuestros jardines y parques públicos, bien sea el del Arenal como el de las parroquias, para ver si a usted esta partida le parece suficiente. Servicios sociales, 6.470,02 euros es el incremento. ¿A usted, en época de pandemia y con la crisis a la que nos enfrentamos, le parece suficiente? ¿Este le parece el incremento del que hablamos? A nosotros, desde luego, no. En asistencia a dependientes, 85.000 euros. Aquí podemos estar de acuerdo. Promoción cultural, 10.000 euros. Turismo, 1.500. Absolutamente insuficiente. Limpieza, 1.000 euros. Dese un paseo por el concello, insuficiente. Recollida de lixo, otros 1.000 euros, insuficiente. Con respecto a obras y servicios, nosotros cada pleno municipal ponemos de manifiesto cómo están los caminos y los accesos públicos. Señor Ladra, ustedes recortan en educación 2.500 euros y en alumbrado público 30.000 euros. Hable del recorte en alumbrado público por un valor de 30.000 euros. Vea cómo está nuestro concello. Si le parece a usted que se puede hacer este recorte, adelante, pero desde luego desde el Partido Popular de Cabanas no vamos a apoyar esto. Vías públicas, todavía más recorte, por un valor de 15.016,54 euros. ¿Le parece que no ha sufrido ya bastante esta partida desde que ustedes han entrado en el gobierno? De nuevo, no hay más que coger un coche y pasearse por cualquier carretera, vía pública o acceso de nuestro concello, o darse un paseo por cualquier acera. De nuevo, le repetimos, lo que lastra los presupuestos y las arcas municipales, señor Ladra, no es la Xunta de Galicia, es que ustedes tiran de fondos propios para temas que no deben tirar de fondos propios, porque ustedes tienen que aprovechar las subvenciones que se ponen a su disposición y no dejarlas perder. Desde el PP de Cabanas no podemos más que votar en contra de sus presupuestos, señor Ladra, y a los de su coalición de izquierdas. Moitas gracias, señor Sardiña. Sí. Escóitase agora? Sí, grazas. Bos días a todos e a todas. Felices festas. E próspero ano, se non nos vemos despois desta sesión. Ben, pola nosa banda, vimos de presentar unhas emendas, en total catro emendas a estes orzamentos que, se non me equivoco, pois, ou se non que me indique a señora secretaria, están incluídas xa no expediente, entendo, non? Do pleno, como tal as emendas, pode ser? A ver, repíteme eso. Sí, xa as emendas, rexistrei unhas emendas pois, antes do inicio da sesión, estou preguntando se se van a incluir no expediente, porque solicito o seu trámite de votación. Non están incluídas, Xosé Manuel, porque eu non as vin entrar por rexistro, pero bueno, en todo caso, sí que se poden someter a votación, claro. Sí, están incluídas, bueno, ou se non están incluídas, pois están en rexistro, efectivamente. Vale. Uh -huh. Traslado, pois, imos ver como se facía isto, pero había posibilidade de ensinar o rexistro, que é este, que é o seguinte, que se poden ver todos e todas, que está incluído, pois, o día 30 de 12 de 2011, ás 11:58, teño un recibo de tramitar para o seu debate e votación as emendas achegadas en arquivo engadido, que pois está feito, claro, fíxeno a través de órganos colexiados, outros procedementos, porque en principio non está previsto o procedimento de emenda na plataforma electrónica, este é o rexistro que hai feito, polo tanto entendo que cumpren os requisitos, non, á hora de presentación, porque senón non, xa non... Sí, non lle vexo maior problema. Vale. De acordo. Pois, como dende a alcaldía non hai establecido un procedimento para a defensa das emendas, un ano máis, xa non, coa anterior legislatura ou o anterior goberno, pois, evidentemente, pois non, bueno, minusvaloraba que eran as emendas da oposición, o actual goberno segue na mesma liña, minusvalorando as emendas da oposición, non dá un espazo para a súa defensa, temos que facer unha defensa global tanto do, bueno, unha exposición global sobre o orzamento por unha banda e despois tamén a defensa das emendas parciais ao orzamento que vimos presentando habitualmente. Non recibimos ningunha chamada do alcalde para resolver esta cuestión en toda este pasado ano, non agardamos tampouco que o faga para vindeiros, porque vendo a actitude que teñen en canto a convocatoria do orzamento que nos mandan a información, pois, en épocas de Nadal, sen ter en conta siquera pois, as datas, e tampouco, evidentemente, pois, a premura co que fan esta tramitación, pois un pouco como escapado, non? É dicir, algo que teña que ser pois, o orzamento municipal para o ano 2022 debería ser tratado cunha singularidade específica, e vivimos aquí a un pleno onde temos dous puntos do orde do día, un orzamento. E outro, pois, outra actuación importante, pero que vén directamente a pleno e que temos que estudar sen pasar previamente por comisión. E sinceramente, para nós é igual, é dicir, tratar o orzamento nunha semana, no medio das vacacións de Nadal, das datas de Nadal, pois realmente non é nada agradable, e atoparse ademais con información nova, con proxectos novos, ou vellos, ou que requiren, pois, un pronunciamento urxente da corporación, cando xa coñecían esa situación con bastante antelación e non nos comunicaron absolutamente nada, pois realmente non é nada respetuoso coa oposición estas actitudes, non? Esa é a nosa primeira queixa. Nós presentamos as emendas cando podemos presentalas e cando temos dereitos a presentalas, evidentemente. Como se acaba de comprobar, pois están presentadas en tempo e forma. Cando menos presentaríamolas antes se se cumprise o que pedimos na primeira emenda aos orzamentos, que precisamente pide un prazo específico para que os grupos políticos poidamos presentar esas emendas con antelación suficiente. Como votan en contra, pois, desta emenda, pois, evidentemente despois non veñan pedíndonos a nós que cambiemos a lei, porque non imos facer, evidentemente, estamos no noso puro dereito a facelo. Nós xa nos comprometíamos a facelo desta maneira, pero como queren así, pois van así. Non pasa nada. Neste caso, pois tampouco vemos neste expediente de orzamento, aprobaron vostedes a comezo de legislatura, a bombo e platillo, pois un regulamento de participación veciñal que ao final pois foi utilizado fundamentalmente para expulsar a tres asociacións do rexistro de asociacións municipal. Foi realmente o caso práctico para que o fixeron, porque ao final no orzamento tampouco hai ningunha referencia concreta a un procedimento de participación veciñal que estaba previsto para estes orzamentos. Entón, isto de presentar propostas veciñais a vostedes, ou a través das asociacións, que pode ser unha posibilidade, pois realmente, para vostedes é papel mollado, non? Unha vez máis. Son uns orzamentos, podemos dicir, irónicamente, tremendamente participativos. En canto a toda esta primeira emenda, xa vemos que non se cumpre, volvemos a pedir a súa votación para que queden outra vez retratados unha vez máis e que non se comprometen nin coa participación dos grupos políticos, nin dos veciños, nin de nada, e que os orzamentos polo menos poidamos ter tempo para velos con antelación suficiente. Vemos que esta emenda pois, non se vai cumprir un ano máis. Xa vén de anos anteriores e xa coñecen. A segunda emenda tamén, parcialmente ou maioritariamente vén de anos anteriores, porque é relativa a que se elaboren un plan de municipal de saneamento, un plan municipal de abastecemento e un plan municipal de camiños que botamos en falta no orzamento municipal. Eses plans municipais pois, poñen en evidencia as deficiencias en canto ao saneamento en Soaserra, en Santa Cruz do Salto, en Irís, nas Modias, en Rehuela, etcétera. E tamén o plan municipal de abastecemento, tamén as deficiencias de abastecemento de auga en distintas parroquias tamén do concello, non? Rehuela, Santa Cruz, Serra, Irís e tamén en partes de San Martiño do Porto, non? En canto ao plan municipal de camiños, actualizamos algúns camiños novos que vimos que algún camiño que xa vimos insistindo durante bastantes anos, como é o dos Chaos, que estaba pois hai máis de 6 anos pois feito xa un desastre, actualmente pois dá pena, non? Non é un camiño dos montes, porque polo menos alí límpase, pero límpase non o concello, xa lo digo, é simplemente polo tránsito de vehículos que está un pouco limpo. Pero bueno, de cara ao vindeiro pois, orzamento, esa proposta que nós viñamos insistindo ano tras ano, pois acabarase realizando. Agardamos e vixilaremos que convenientemente, que non fagan os recortes como fixeron outros camiños municipais. Tamén pois, cambiámoslo polo camiño das Vellas en Irís ou polo camiño da Veiga en Laraxe, ou seguimos pois, demandando o completo amaño do camiño de Xabarís, ou tamén o camiño das Viñas, ou a Rúa de Abaixo, que tamén está feito un desastre, e tamén pedimos tamén ampliación do camiño do Peteiro, do cemiterio de Cabanas, porque é realmente penoso o acceso que hai, e ademais a recollida de augas e o cerrado do camiño do Cobo en Pedreiras Laraxe, que isto xa vén de bastantes emendas anteriores. Uns a camiños actualizados e outros por actualizar. Despois, a maiores, pois tamén pedimos na emenda número 3 que a vinculación sexa a partida orzamentaria, que o expediente de transferencia, pois, haga os gastos de persoal sexa competencia do Pleno, e neste sentido para garantir que o Pleno recupere competencias de control do orzamento municipal. Que xa vemos que agora por fin podemos ver un pouco máis, facer un seguimento de todas estas modificacións, pero antes era complicadísimo en canto ao seu control, e parécenos que é necesario, porque vendo o que fan, que ao final non acaban nin executando o orzamento que teñen previsto, pois xa é suficiente que nos poñen, polo menos poidamos chamarlles a atención algo máis. Ademais, tamén pedimos no que a modificación das bases de execución a suprimir as asignacións por asistencia á reunión de Xunta de Delegados, asistencia á reunión de órganos externos e as dedicacións de tenencia de alcaldía e delegación de servizos. Ademais, tamén de diminuir a dedicación da alcaldía ata 20.000 euros. Isto xa estaba proposto tamén de cara ao orzamento anterior, que votaron en contra, evidentemente. E por último, presentamos unha última emenda, que é a número 4, que vai motivada en diversas emendas parciais, sobre demandas e necesidades sociais achegadas pola veciñanza, en algúns casos, non? En outros, pois, tamén son propostas de exercicios anteriores. Neste sentido, queremos a promover un plan de emprego e para iso, pois, dotamos 30.000 euros, queremos axudas para a rehabilitación en xeral e por causa da deterioración de inundacións ou temporais, e para iso dotamos de 16.000 euros. Tamén pedimos ampliación da emerxencia social, axudas a familias con poucos recursos por situación da pandemia, para que a partida sexa de 24, chegue aos 24.000 euros. Tamén pedimos que axudas a empresas autónomas para afrontar a pandemia de COVID-19 con 20.000 euros, que estamos vendo como están cerrando comercios locais, grazas ao seu inmellorable apoio, non? Tamén, tamén prevemos, a raíz dunha proposta que realizamos xa reiterada no pleno de corporación, a adquisición de terreos no 8 con fins dotacionais públicos, segundo esas propostas que presentamos no pleno. Ademais, pedimos a repoboación do Piñeiral da Madalena, o tratamento sobre a procesionaria. Tamén pedimos que, pois, unha partida específica para combater a contaminación acústica, lumínica e atmosférica nas zonas urbanas e rurais. E ademais, tamén pedimos a mellora de camiños, cunha dotación maior, porque os camiños están feitos un desastre, e que entendemos que a pavimentación de viais municipais, a mellora da rodadura e das recollidas de auga é moi necesaria, e ademais tamén pedimos un estudo de incidencia do cambio climático no litoral de Cabanas, solicitamos un estudo técnico de ampliación do centro, de, bueno, do que é o centro de saúde de Cardeita, a ver se é posible, como tal e como vostedes din, pois tamén é outra posibilidade que temos que estudar, non? E tamén, pois, un estudo técnico de ampliación do CEIP Eladia Mariño, en canto a esas posibilidades, e relacionado coas propostas tamén do Plan Xeral sobre esta situación, esta mellora dos servizos públicos. Estas son as emendas sucintamente expostas, porque non temos moito tempo, logo nos van chamar a atención por falar demasiado. Neste sentido, tamén tiñamos unha exposición sobre o orzamento, que vai relacionada sobre que este proxecto de orzamento para o Concello de Cabanas para 2022 pois, non recupera ni moito menos o nivel de 2015 na súa aprobación inicial, en canto a ingresos e gastos, miren onde estamos. En estes últimos anos o que detectamos é que se preveu, pois, unha evolución de ingresos máis alta da real. De 3.055.000 euros previstos iniciais en 2021, ao 27 de decembro só se ingresaron, temos constancia, 2.567.196,05 euros. Aínda quedan que incorporar, pois, evidentemente, obrigas de ingreso, pero creemos que o nivel, pois, vai ser moi semellante ao do pasado 2021. E, ademais, das previsións definitivas, de momento faltan por ingresar 2.363.000 euros que non creemos que se cheguen de ningunha das maneiras. Así, pois, vemos que é unha suba ilusoria do orzamento, que se maquilla, pois, que maquilla unha conxelación na suba de ingresos e gastos, no? Esta situación crónica, pois, evidencia que o tripartito centra os seus recursos nos mesmos obxectivos improductivos de legislaturas anteriores. E tal e como anunciamos repetidamente, o Concello sigue acumulando gastos para os veciños en legislaturas posteriores, tal e como acontece, pois, por exemplo, con mini podadoras como a de Valedoso, por poñer algún exemplo de actualidade, pese a pertencer a legislaturas anteriores. Volvemos, ademais, a detectar ingresos inflados en 2021 no imposto e na tasa de licencias de obras, cun 60% dos ingresos previstos e un déficit de case 20.000 euros, ao que se suma a caída de ingresos polas plusvalías de 17.000 euros e por multas faltan por recadar 20.000 euros, aproximadamente o 40% do previsto inicialmente. O PXOM, despois de 2 anos e medio de goberno, segue pendente dunha reunión con Augas de Galicia, polo que sabemos das respostas que nos dan, e realmente, pois, contar con el, ni siquiera na memoria, é dicir, xa non sei se contarán con el, porque o paso que van, se dous para conseguir unha reunión con Augas de Galicia lles fai falta 2 anos e medio, eu xa non quero saber o que lles facerá falta para tramitar ou para mover un papel do Concello á Xunta, a Santiago. Iso xa non o quero sin saber, vaya. Vai ser algo do PXOM no 2022? Veremos. Desgraciadamente, pois, o goberno local segue a perder o tempo en solucionar problemas especulativos e particulares, e bloquear a participación veciñal, e bloquear as propostas políticas da Marea a favor dos servizos sanitarios e educativos. O PXOM é un gran fracaso tal e como está formulado e seguen sen pensar nin medio segundo nos servizos sociocomunitarios que debe promover o Concello para consolidar a poboación. É dicir, bloquean por sistema, ni siquiera son capaces de debater estas cuestións no pleno, bloquéanas por sistema. Xa nin queren debater as cuestións da oposición, non sabemos que é o que lles interesa realmente. En este sentido, volvemos reiterar o dito en anos anteriores. Non se debe de enganar a cidadanía con algo tan serio como os orzamentos, porque son a base do funcionamento correcto do Concello. Pola súa banda, os impostos e tasas non renovan os criterios de progresividade adaptados á situación económica derivada da pandemia e que supostamente se intenta paliar con fondos europeos que brillan pola súa ausencia na previsión económica que nos presentan. O tripartito conxela as tasas e só queda como alternativa reforzar o gasto nas axudas de emerxencia social, de aí pois algunha das emendas que presentamos, pero coas limitacións dunha ordenanza que tampouco serve para o que foi creada. Malia incrementaren as axudas ata 10.000 euros, tal e como acaba de denunciar o alcalde, nestas alturas, no estado de execución, acabamos de comprobar de que só gastaron o 16% desta partida, 1.654 euros. De verdade, vostedes creen nas súas políticas? Nós non, as evidencias e os datos nos remitimos, non? O 83% está sen gastar. E non me digan a min que non hai necesidades sociais en Cabanas, porque iso non lle lo creo. Iso non lle lo creo. Hai un problema en servizos sociais e o tripartito, evidentemente, non sabe resolvelo. Non saben resolvelo. Por iso reiteramos alternativas a este proxecto de orzamentos, por ser a continuación das políticas de legislaturas anteriores. O fiasco na xestión do Piñeiral resúmense en que o ano pasado preveron 46.000 euros, detraeron desa partida 18.450 para outros fins e finalmente deixaron sen gastar 19.000, que non sei se terán algunha partida, bueno, ou algunha factura pendente de pagar de aquí a final de ano. Pero realmente son moitos cartos. En que fixeron co Piñeiral da Madalena? Non sabemos a que ven toda esta xestión. Ao final, segundo a partida que estaba prevista para ese Piñeiral, gastaron 8.000 euros. Agora, para este ano, prevén 20.000. Ou sexa, o 50% da anterior, que van gastar o 50% menos tamén? Que lle queda ao Piñeiral da Madalena? Por iso presentamos unhas emendas encamiñadas á repoboación e ao tratamento contra a procesionaria, que non fixeron absolutamente nada. Claro, custoulles moitos escritos e unha visita do Seprona para cobrar 5.000 euros por unha madeira que a día de hoxe non cubicaron. Iso foi o que fixeron. Da festa de Santa Marta incrementaron un gasto, segundo os nosos datos, podémonos equivocar, 7.000 euros o ano pasado. E finalmente non foron capaces de gastar o previsto. Por vostedes mesmos. Poden dicir que foi pola COVID, pero realmente se incrementa unha partida de 10.000 a 17.000 euros e despois non son capaces de gastar esa partida, vostedes explíquenme a min. que credibilidade teñen á hora de xestionar pois 10.000 euros o ano que vén nesa festa de Santa Marta? Ou sexa, volveron á situación anterior. Realmente fan o mesmo co Piñeiral que coa festa de Santa Marta, que cos camiños. É dicir, este modus operandi pódese estender á xestión de todo tipo. Non hai paliativos, é dicir, son exemplos concretos que vemos e que analizamos nestes orzamentos e que comprobamos que efectivamente se repiten, non? Realmente, para resolver un problema dun camiño botaron 4 meses. Un camiño que estaba intransitable. Eu xa non sei que facerán co resto. E mesmo renunciaron dende que propuxemos a aplicar unha nova taxa ás grandes liñas de alta tensión e gas, ou a cobrar incluso polo caixeiro do Areal, que lle advertimos. Pero debe ser que lle sobran os cartos para vivir da política en vez de servir á xente, non? Un ano máis, seguimos constatando opacidade e falta de señalización de conceptos como gastos diversos ou traballos de outras empresas con orzamentos elevados que só redundan na política privatizadora de legislaturas anteriores e con actuacións que sen motivación suficiente. E isto, evidentemente, explicámoslo, porque falta unha explicación desas partidas. Demandámoslo no pasado orzamento e volvémonos a topar outra vez que o alcalde non é capaz de explicarnos estes gastos diversos, estes traballos de outras empresas, nin na comisión, que estivemos escoitando atentamente, nin agora no pleno. Realmente deberían de explicar cal é o seu proxecto. Non o explican, din catro pinceladas e ao final, pois, a oposición estamos en ascuas, como ten que ser, desinformados, e aínda por encima temos obrigacións, como de presentar emendas a unha comisión cando non lle corresponden ás comisións debater sobre emendas. A quen lle corresponde debater sobre emendas é o pleno da corporación. De verdade, o seu descoñecemento da administración local é palpable, insultante e falto absolutamente de rigor. De verdade. É dicir, entendemos que non hai capacidade nin de xestión, nin siquera se preocupan de como funciona a administración local. Estuden, bueno, eu non lles digo que estuden, xa son grandiños para facelo. Agora, vir facer o ridículo ás reunións municipais realmente é o seu modus operandi. E cada vez, ou sexa, que abren a boca, cada vez que abren a boca, morre un gatiño, porque non hai quen lles crea nada, é imposible. Escoitalos mínimamente o que din e analizalo é, de verdade, dá unha imaxe moi pouco adecuada a representar unha administración pública como a Corporación Local de Cabanas. En este sentido, pois, deixamos unha serie de cuestións para a segunda intervención. Moitas gracias, nada máis, por agora. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, por contestar de las cuestiones que se comentaron aquí. Señor Arias, está muy bien lo que dice, efectivamente. Habría que incrementar muchísimas de las partidas que usted dice. Me encantaría. Pero se lo vuelvo a repetir. Estamos asumiendo servicios, el coste de servicios, por más de 150.000 euros de servicios que no nos competen. Si tuviéramos ese dinero que nosotros tenemos que aportar de servicios que no nos competen, pues efectivamente subiríamos muchísimas partidas que usted ha nombrado, ¿no? Es complicado que el servicio de ayuda a domicilio se nos incremente en 100.000 euros y esos 100.000 euros no repercuten de ingreso porque la Xunta de Galicia los pague. Entonces, pues, efectivamente, pues, esos 100.000 euros hay que ajustarlos en el presupuesto, ¿vale? Los ingresos son los que son y los gastos, pues, de ciertos servicios, no solamente de dependencia, evidentemente, hay otros servicios que se incrementan y hay que afrontarlos, ¿no? Tiene razón, efectivamente, es decir, la ordenanza de plusvalías va a ser también un pequeño toque a la administración local, que va a afectar, efectivamente, pero no la tiró abajo el gobierno de Pedro Sánchez, la tiró un órgano que no es el del gobierno del Estado. Pero bueno, si usted quiere echarle la culpa a Pedro Sánchez, pues efectivamente, vale. Hacía una referencia a que efectivamente, tal y como están las farolas, reducir el Era un alumbrado público en 30.000 euros, eso es el consumo eléctrico del concello. Se reduce en 30.000 euros, porque se sacó un contrato donde, gracias a sacar este contrato que realizamos a través de la FEMP, no solamente fuimos capaces de reducir los costes de energía, sino que tuvimos la fortuna de no padecer la subida del coste de la energía que hubo en estos últimos meses y que estamos padeciendo a día de hoy, ¿no? Si no llegáramos a sacar ese contrato, pues actualmente estaríamos pagando cerca de 150.000 euros más de consumo eléctrico. ¿Sí? Y también decir que, bueno, pues afortunadamente estamos consumiendo energía 100% verde, ¿no? Dice que nosotros perdemos las subvenciones. Bueno, nosotros no las perdemos. Nosotros nos presentamos y muchas veces se agotan los fondos, otras veces vienen, bueno, rechazadas así de aquella manera. Ya sabemos que el Partido Popular también saca las subvenciones a su manera, ¿no? Recientemente se supo que se sacó ahí una subvención así un fin de semana a última hora de la noche y al final prácticamente fueron todos los del Partido Popular los que obtuvieron esa subvención. Ya sabemos, los gobiernos del Partido Socialista o de otros partidos que no son del PP, sabemos que perdemos subvenciones de la Xunta de Galicia normalmente. Por algo será, no sé, igual algo tiene que ver. Pero bueno, nos da igual, nosotros nos presentamos a todas las subvenciones, los técnicos son los mismos que había antes, los redactores del proyecto son los mismos que había antes, por lo cual, siendo el equipo el mismo que presentaba antes las subvenciones al de hoy en día, pues igual algo raro hay, ¿no? Nosotros no, desde luego, no hacemos mal las cosas a propósito para que nos las echen atrás las subvenciones, señora Arias. Pero bueno, nosotros nos presentamos a todas y nosotros vamos a pedir la mayor cantidad de fondos posibles para subvencionar obras y servicios y de todo, para que no tengamos que pagarlo nosotros. Lo dije antes, este año la Xunta de Galicia deja de financiar el programa de apoyo socioeducativo. Bueno, pues lo tiene que asumir el Concello, porque no va a dejar a esos niños y niñas de este Concello sin ese servicio. Pues es un dinero que dejamos de ingresar en otras partidas presupuestarias, porque la Xunta de Galicia no lo paga. Bueno, yo no lo dejo de pagar, yo lo voy a seguir haciendo, señora Arias. Pero bueno, igual también le tiene que dar el toque a los suyos, de que pongan más dinero encima de la mesa para que paguen más a los concellos. El problema de dependencia no es un problema solamente del Concello de Cabanas. Le tienen que preguntar también a alcaldes de su partido. Pregúnteles, que yo con alguno tengo hablado y también tengo el mismo problema, señora Arias. Entonces, es un problema que tenemos encima de la mesa que esperemos que se vaya subsanando. La subida del precio de horas es completamente insuficiente porque que nos paguen 11 euros este año, cuando el servicio a nosotros nos cuesta 16,69, creo recordar, pero a otros concellos les cuesta 17 o 18 euros la hora. Es decir, es un problema que hay encima de la mesa y que hay que poner dinero encima de la mesa, porque está muy bien que dependencia sea un servicio de competencia de la Xunta de Galicia, pero hay que poner el dinero suficiente, porque si no, pues a los concellos, sobre todo a los concellos pequeños, nos están ahogando. Respecto a la intervención de José Manuel, bueno, gracias por las enmiendas que presentó hace 2 minutos antes de presentar de empezar el pleno. Bueno, evidentemente, pues no se pueden valorar porque habría que estudiarlas una a una. El voto por parte nuestra va a ser en contra, señor Sardiña. Sí que hay previsiones para el año que viene de intentar, y es un objetivo que tenemos que conseguir, de intentar que los presupuestos no entren en la época de Navidad, porque es un propósito que tengo y espero y deseo que el año que viene se cumpla. Y respecto a las otras enmiendas que presento, bueno, no voy a debatirlas porque realmente Habría que revisarlas muy a fondo y no es el momento ahora mismo para realizarlo. Pero bueno, gracias por presentarlas, señor Sardiña. Respecto a lo que estaba diciendo de, por ejemplo, pues el comentario respecto de que no se gastó en el Pinar de la Magdalena lo suficiente. Bueno, decía de que quedaban 19.000 euros. Faltan facturas por facturar, le falta todo el mes de diciembre por facturar en todas las partidas. Aquí el personal ahora mismo está facturando todo diciembre, porque para cerrar el año antes de finalizar el día. Se hizo un esfuerzo y se hizo un gran trabajo en el Pinar de la Magdalena, ya sabemos que ustedes no lo valoran, pero bueno, el año que viene se seguirá con trabajos de mantenimiento y realizando trabajos para que tengamos un pinar seguro y en condiciones. Queda mucho trabajo por hacer en el Pinar de la Magdalena porque evidentemente es un pinar muy, muy antiguo y una situación de, bueno, pues un suelo árido que tampoco eso no ayuda, pero bueno, seguiremos trabajando para seguir mejorando el Pinar de la Magdalena. Respecto a las fiestas, señor Sardiña, todos los años dice lo mismo. Este año reducimos la partida de fiestas. Sí, reducimos la partida de fiestas. Los dos últimos años, sí que es verdad que en el primer año que estuvimos con nuestros presupuestos la incrementamos esa partida. Incluso no se llegó a gastar todo, pero prácticamente se llegó a gastar todo. Después vino la pandemia y evidentemente pues con la pandemia pues el gasto en las fiestas pues no es el mismo, o sea que no es el que teníamos previsto, por lo cual este año, como este año también hay una previsión donde esperemos y deseamos que la pandemia no sea tan dura, pero esperemos que tenemos la previsión de que, bueno, pues sí que se van a recortar actividades de fiestas, porque, bueno, aunque la previsión es buena, seguramente pues tengamos restricciones y bueno, no sabemos cómo vamos a llegar allá, por lo cual reducimos esa partida y bueno, pues nos ajustaremos a ella, señor Sardiña. Menos no se va a recortar porque evidentemente en una de las enmiendas por aquí miré de eliminar completamente la partida de fiestas y consideramos desde el grupo de gobierno que, no, que aunque no se haga mucho, algo hay que hacer, ya no solamente en la fiesta de Santa Marta, que eso pues, también se pagan pues, otras cosas que nos piden las comisiones de fiestas que realizan otras parroquias, ¿no? Entonces, bueno, pues consideramos que esa partida no se puede eliminar porque, bueno, también hay que prestar servicio a las comisiones y a las parroquias que nos solicitan ayuda para carpas o otros elementos que nos piden para sus fiestas, en el caso de realizarlas durante el 2022. Segundo turno de palabra, intervenciones. Señora Arias. Señor Ladra, a mí me parece absolutamente lamentable que de toda mi intervención se haya quedado usted con lo justo, con el tema de la Xunta de Galicia. Se ha pasado los últimos 5 minutos dirigidos a mí criticando a la Xunta de Galicia, en vez de poner de manifiesto cómo ustedes son absolutamente incapaces de acometer un plan de empleo municipal, como le he dicho en mi intervención, ayudas al comercio local en época de COVID para paliar los efectos de la pandemia, ya que nuestro comercio local está sufriendo terriblemente, ayudas directas a las familias vulnerables y afectadas por la pérdida de empleo en época de pandemia. Todos estos comentarios ustedes los han pasado por alto, usted a título personal los ha pasado por alto y se ha dedicado 5 minutos a decir Xunta de Galicia mala, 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 mala. Mire, el esfuerzo del que usted habla en el Pinar de la Magdalena, pues se ve ese esfuerzo, sí, no hay más que darse un paseo para darse cuenta del estado en el que está. Pero es que no es que lo veamos nosotros en la oposición, es que lo ve cualquier vecino que se dé un paseo, cualquier visitante. Yo he tenido visita después de 3 años esta Navidad, después de haberse realizado las pruebas PCR pertinentes, y me decían que es lamentable el estado en que se encuentran el Pinar de la Magdalena después de los últimos 2 años. El cambio es evidente. La partida de obras, después de reducirla a menos de la mitad el año pasado, vuelven a reducirla en 15.016,54 euros. Señor Ladra, no tienen ustedes vergüenza. Después dicen que los caminos no están tan mal. Es que esto lo tenemos que escuchar en pleno municipal. No, es que no están tan mal. Los accesos, las vías públicas no están tan mal. Oiga, no estarán tan mal para ustedes, porque no se darán un paseo por el concello y sobre todo por las parroquias rurales. Pero bueno, ahora mismo todo, lo urbano, lo rural, la playa, el campo, la fraga, lo mismo me da. Está todo en un estado lamentable. Pero usted siga centrándose en la Xunta de Galicia, señor Ladra. Siga centrándose en eso. En vez de acometer pues un poquito el mea culpa y decir, no, es que no hemos sido capaces de gestionar mejor, es que no somos capaces de sacar adelante un plan de empleo municipal, ni siquiera en tiempos de pandemia, en una situación urgente de crisis en la que nos encontramos y más que nos vamos a encontrar. Por otra parte, los ahorros en gasto energético, señor Ladra, reconozca usted, se deben sobre todo a mejoras acometidas ya desde nuestro gobierno, como la sustitución de las farolas del paseo por otras mucho más eficientes. Se prevé un ahorro en energía en 4 años de más de 100.000 euros, señor Ladra. Dígalo usted, no haga suyos logros que no son suyos. Y por otra parte, la Xunta de Galicia estaría encantada de incrementar su partida a servicios como Axuda no Fogar, pero dígale usted al gobierno de Pedro Sánchez, perdona que insista, ya que usted insiste con la Xunta de Galicia, que devuelva lo que debe a los gobiernos regionales, que devuelva lo que debe a los gobiernos municipales. Diga usted aquí en pleno municipal lo que le debe el gobierno central a este concello, sin ir más lejos, y se pueden incrementar esas partidas. No tenga usted la menor duda, señor Ladra. Pero deje usted de escupir a la Xunta de Galicia, mire su propio ombligo y vea las deficiencias que tiene su gobierno. En cuanto a ignorar a la oposición, vamos, ahí es que ni me voy a meter, pero es que continuamente, señor Ladra, continuamente. Pero de eso hablaremos en el siguiente punto. En pleno municipal estamos desde la oposición, sea el señor Sardiña, que sea el Grupo Popular, estamos cansados de ser ninguneados por ustedes continuamente. Lo que tenga que decir la oposición les da igual, pero es que a la oposición no es a título personal, se lo reitero continuamente. Véase los últimos plenos municipales. Lo que está usted es ninguneando a la base social que nos vota y a la que tenemos la obligación de defender y de dar la cara por ellos, a la que nos vota y a la que no nos vota. Estamos dando la cara por todos los vecinos, por todos esos negocios que están sufriendo la pandemia, por todas esas familias que están sufriendo la pandemia y que ustedes son incapaces de ayudar. Pero siga usted centrándose, señor Ladra, durante 5 minutos en la Xunta de Galicia. Mire, el señor Núñez Feijóo no ha tenido ningún problema en ganar las elecciones, señor Ladra. Ningún problema, por algo será. Por algo será. Céntrese usted en lo que está haciendo este gobierno por este concello. Este gobierno no está haciendo absolutamente nada por este concello. Está cortando en partidas que son básicas y son servicios públicos básicos para nuestros ciudadanos. Básicos. Eso no se puede permitir y no se lo podemos pasar por alto. En cambio, están haciendo unas subidas absolutamente ficticias e irreales, se lo vuelvo a repetir, ficticias e irreales, en partidas que después no utilizan, no gastan. A mí me parece muy bien que suba usted la partida de servicios sociales. Hace mucha falta, pero es que al final el funcionamiento de los servicios sociales es el que es. Y lo llevamos denunciando pleno tras pleno. No son capaces ni de cobrar siquiera los recibos a tiempo. Y como siempre, balones fuera. No, es que no tenemos ahora mismo técnico, no es que ahora mismo hemos cambiado, no es que viene otra persona, es que estamos... Oiga, ya estamos cansados de cuidados paliativos. Un poquito de previsión, que para eso les ha votado la gente. Un poquito de previsión. Y dejen de insultar a la oposición y de echar balones fuera, porque además de no contar con nosotros para nada, nos tratan como si fuésemos tontos. Y no es así. Por otra parte, deje de saltarse por alto las comisiones informativas, señor Ladra, porque si usted lo que tiene miedo es a que la oposición cobre, le voy a decir una cosa. Ni yo, ni ningún miembro de este gobierno de oposición por parte del Partido Municipal Popular vivimos de estas comisiones. Lo que queremos es que se convoquen para que dejen de ningunear a la masa social que nos vota y para que podamos enterarnos de las cosas en tiempo y forma y no ir atropellados, que es como hacen ustedes las cosas. Todo por no convocar comisiones informativas. Están ustedes demasiado ocupados, no tienen tiempo para convocarlas. O no tienen tiempo para convocarlas o es miedo de que cobremos. Si es por eso, no se preocupe usted. Le repito, nosotros no vivimos de esto, de la política, ni yo, ni ninguno de los miembros del Partido Popular estamos viviendo en estos momentos. Se lo puedo garantizar, ninguno de los cuatro. Convoque comisiones informativas y dele paso a la oposición. Por un poquito de dignidad política y moral, señor Ladra. Y le repito, deje de echar balones fuera, utilice los fondos que destina a las partidas, que las subidas en las partidas, como aquellas de servicios sociales, sean subidas reales, porque hace usted uso de ese dinero, y deje de ningunear obras y servicios porque da vergüenza el concello. No se lo puedo decir más. Moitas gracias, señora Arias. Señor Sardiñas, ten la palabra. Ben. Moitas grazas. Evidentemente, se nos poñemos a falar das partidas que gastan o 100%, podemos dicir que son, evidentemente, as de soldos políticos, esas non fallan, eh? A final de mes non fallan. Pero nós o que sí que temos claro, retomando o fío que tiña que explicar, en relación a políticas privatizadoras, non podemos deixar de criticar, dende Marea de Cabanas, da privatización do servicio de dependencia, sen sequera facer un estudio económico de alternativas de xestión, entre as que se debería de valorar a xestión pública. E agora lamentanse, claro, que incrementaron 100.000 euros. Está moi ben que se lamenten, pero nós xa lles dixemos que ese estudo económico era básico e había que ver outras alternativas. Evidentemente, varios exemplos desta infrautilización do que son os servizos públicos son incluso as asesorías externas. Un dos últimos exemplos que atopamos foi a elaboración da nova relación de postos de traballo, onde dende unha empresa externa, evidentemente, que é necesaria para elaborar esa relación de postos de traballo, acábanse incluso encargando asesorías externas secundarias a xurídicas que suplantan os servizos públicos. Así de claro. A ver, veremos o que pasa con esta relación de postos de traballo en 2022. Ademais, a iluminación pública pois, ten un contrato caducado, está facturando en paralelo traballos por todo. Aquí chegouse a anunciar unha reparación da iluminación pública que aínda non vimos en factura. Ou tamén o servicio de abastecemento está caducado, e diso non se queixan tampouco. É dicir, sí, está moi, bueno, ao final licitan o da luz, a iluminación bueno, que era o gasto de luz, efectivamente, dis que aforran, que se chegaron a aforrar pois, 30, 40 mil euros, vale, parécenos estupendo, pero que pasa cos demais contratos que temos caducados? Que pasa con eses contratos? Seguimos pagando o que non corresponde? Esa é a súa política? Pois apliquen o conto, porque se se fai para unha cousa, faise para as demais tamén. Non entendemos por qué. Aí teñen un bloqueo, non? Ademais, parécenos sintomático que a partida da posta en marcha do Punto Limpo en 2021 quedou sen gastar tamén nun 100%. Quedou sen gastar un 100% neste pasado pleno. Bueno, neste pasado ano, non? Optaron pola xestión privada. Nós protestamos por isto. Optaron pola xestión privada dun servizo público que acaba de quedar, ademais, cunha licitación deserta. E non vemos intención política neste orzamento de realizar, por cando menos, un estudo desa xestión municipalizada. Teñen unha oportunidade, aproveitena. Non o fan, evidentemente, nin escoitan oposición, porque iso xa é outra cousa, non? Iso xa lo dixemos con anterioridade. Vai ser outra oportunidade perdida. É un servizo que segue suspendido no tempo, porque os veciños seguen sin dispoñer de servizo de punto limpo. 2022 pode ser o ano do punto limpo. A ver se é verdade, non nos traguen. Non nos estraguen. Se siguen desmantelando servizos públicos, non se pode seguir creando emprego. É así de sinxelo. Desmantelamento municipal, tamén o vemos nalgúns detalles que saltan por escandalosos. Voulles preguntar, a ver se son capaces de explicarme. Que fai o Concello de Cabanas pagando un servizo a un taxi do Concello de San Sadurniño? No actual orzamento en vigor. Pero isto pódeno trasladar tamén para o seguinte máis. Vimos de aprobar no pleno no mes de novembro unha proposta da Marea de Cabanas para solicitar unha praza nova de taxi que nos corresponde por poboación, non? E o seguinte que nos atopamos en relación a este asunto, dentro do Concello, non é unha proposta que xa tiñan feita, que xa non se sabe, bueno, xa non lles tardoulles o momento, xa tiñan sabido que, bueno, xa tiña que estar o taxi posto en Laraxe agora mesmo, vaya. E resulta que o primeiro que nos atopamos é unha factura en relación a un taxi do Concello de San Sadurniño. De verdade, explíquenno, eh? Explíquenno, porque isto non vai quedar aquí. Son de superarse, centímetro a centímetro, en ir a peor. Como Serguei Bubka, cando saltaba. Saltaba e saltaba un centímetro, se volvía a saltar e saltaba outro centímetro. así, e vostedes, a peor, sempre saltan outro centímetro máis, e outro centímetro máis, e outro centímetro máis. Despois, claro, é moi fácil botarlle a culpa aos demais, evidentemente. Pero que isto son vostedes, eh? Son vostedes. Respecto á creación de emprego público. Van acabar realizando as modificacións puntuais da RPT en vigor e negociar o convenio do persoal laboral? Como lles propuxemos no mes de novembro? Ou aínda están dándolle voltas? Para que lle dan voltas? Para que no orzamento municipal non aparezan as modificacións que os traballadores teñen dereito. Porque neste orzamento non vemos esas modificacións que xa reivindicamos no pleno de novembro. Onde están esas modificacións? Que lles van dicir á volta de xaneiro? Sí, agora imos mirar a ver se facemos esas modificacións. Fanse así as cousas realmente? Despois, que van pagar atrasos. Claro, aquí pódese dicir calquera cousa. Pero despois de ver certas actuacións, temos que dubidar, evidentemente, da súa palabra. As partidas para crear emprego, abundando tamén no que dicía a compañeira de oposición, evidentemente tamén quedan sen gastar. E van a peor, porque van centímetro a centímetro, evidentemente. Se non gastan, esas cuestións pois quedan sen alternativas. Facemos unha emenda para que se faga pois unha bolsa de emprego ou un programa de emprego relacionado co medio ambiente. Van votar en contra, acaba de anunciar o alcalde. Nin sequera o valoran. Nin sequera o valoran, por aquí lles entra, por aquí lles sae. O pleno, señor alcalde, está para dialogar. Non para decir, mire, non me interesan as súas propostas, non vou ter tempo a estudalas, isto non sei que. O pleno ten o tempo suficiente para facer esas cousas. Hai recesos, hai cousas que se poden facer. Vostedes levan unha mecánica de pisón. Pisan todo o que se lles pon por diante, vale? E póñeno todo ao seu mesmo igual. Ou queren que a oposición, aínda por encima, sexa doméstica, e sexa mansiña e non lles diga as cousas. Iso é o que queren. E as cousas non son así en democracia. Para iso xa hai outros países, eh? Se queren, pois pidan a incorporación a outros países. Pero aquí estamos nun marco constitucional, cunhas determinadas condicións, e hai unhas determinadas regras para tratar os asuntos e para falar e para entenderse tamén nos órganos colexiados, tanto na comisión como no pleno. Agora, vostedes reinventan unha pseudodemocracia ou outra cousa, xa non sei nin o que é, non? En canto a dereitos laborais, porque en relación ao emprego público hai cuestións básicas, non? Realmente facémonos unha pregunta. Estánse respetando os dereitos laborais neste concello? Estanse respetando os dereitos laborais neste concello? Ou seguen a ir indo a peor, centímetro a centímetro? Revisen o que teñen por rexistro. Xa temos escoitado suficientes queixas nese ámbito dos dereitos laborais. E non pensen que imos quedar calados, eh? Porque nós propugnamos a xustiza social. E os servizos sociais deben de ir dirixidos ás persoas dunha maneira integral. E para iso hai que cambiar o marco normativo, xa yo advertín, as ordenanzas que teñen non valen. Hai que darlle unha dimensión de atención social en época de crise, pero tamén o persoal debe de estar coidado. E o que pasou neste concello nestes últimos anos, de verdade, é impresentable. Ese é o adxetivo, impresentable. Claro, despois vemos que a aposta do goberno é subvencionar caixeiros bancarios da man de Feijóo. Para aí non o critican, verdade? E ademais, perdóanlle a tasa municipal ao caixeiro que temos alí abaixo. Pero os servizos din que gastan máis, nós non vemos que gaste máis, un 16% en emerxencia social, señor alcalde. Iso é irrebatible. Ah, no, pero como vamos conseguir máis ingresos? Non, iso non nos interesa. De verdade que pensen o que fan, porque realmente son datos que levamos recadando todo este tempo sobre as súas actuacións e como contrastan unhas con outras, dunha maneira palpable. En canto aos orzamentos, entendemos que deben de ser participativos, reais. O que significa tres cousas, e volvémoslo a insistir: transparencia, control e participación. Transparencia, control e participación. Transparencia implica publicar os orzamentos con detalle de ingresos e gastos e garantir o acceso a todos os datos, incluídos os derivados de actuacións realizadas por outras, por exemplo, por outras, polas empresas, ou sexa, calquera cuestión que se faga dentro do concello ten que estar claro e publicado na páxina web. Os convenios, as subvencións, etcétera. Xa non nos metemos con que cando tramitan as subvencións, cando... De verdade, que a estas alturas aínda as veciñas teñen que estar preguntando por cal é a resolución das axudas ao material escolar, non nos parece realista. Cando xa tiñan que estar resoltas no mes de outubro como moito a tardar. Non sei o que fan, pero bueno, alá eles. Os orzamentos teñen que ter control, non xa non só por dos partidos políticos, pola ciudadanía. Creando canales de participación e acceso en liña da xestión de orzamentos como medio para previr posibles malversacións dos recursos públicos. E ademais a participación que non se limite únicamente a investimentos de execución de obras, senón que os veciños e veciñas do concello poidan ter voz en múltiples aspectos dunha maneira moito máis ampla. Máxime cando se está a comprobar a falta dun plan específico de supervisión de obra pública. Eu xa disto da supervisión de obra pública, de verdade. Primeiro, o gran fallo que teñen nestes orzamentos, na súa idea, no seu concepto de concello, é que concentran os recursos económicos en determinados puntos xeográficos. Esa concentración económica redunda en que outros acaben seriamente desequilibrados e con servizos deficientes. Pero non pensaron algunha vez que a Administración estatal ou a Xunta de Galicia teñen que poñer cartos para facer determinadas infraestructuras? Que as administracións, aparte de ser dunha cor ou doutra, teñen que colaborar para a mellora dos servizos dos veciños e veciñas que son de todas as cores políticas? Pensaron algunha vez nestes termos? E A demarcación de carreteras do Estado debería de colaborar nos traballos de humanización da Nacional 651, con datos económicos, bueno, con partidas económicas concretas. A demarcación de costas, Adif, etcétera, etcétera, deberían de estar colaborando aquí. Augas de Galicia. E resulta que somos nós os que lle temos que facer estudos de por onde vai un río á Xunta de Galicia. De verdade que eses son os problemas do Concello de Cabanas. De verdade que eses son os problemas do Concello de Cabanas. Non terá que ser Aguas de Galicia, ca que non dan conseguido ter unha reunión desde hai 2 anos e medio a que se ten que ocupar desas cousas. O Concello asumindo competencias impropias, que decían antes co tema con algúns temas. Pero se son vostedes os que están asumindo xa non competencias impropias, están asumindo gastos que son da demarcación de carreteras por un volumen de cartos impresionante. E outros gastos máis impresionantes que tamén debería de estar colaborando Aguas de Galicia. E a Deputación da Coruña para que a queremos? Se non achega ni sequera unhas porcentaxes mínimas dignas para afrontar determinadas cuestións. Que contratan dúas persoas a tempo parcial ou a tempo... A ver, por favor, non me digan que non me vendan iso como la panacea. Entón, nese sentido, e vendo incluso algunhas actuacións, controlen un pouco o paseo da Bandalena, o último asfaltado que fixeron, deixaron unhas puzas de auga pola falta de nivelación do aglomerado, que é terrible. Pero non vayan pensar que só é dunha obra externa que é de outra administración, que debería estar controlada, que o Concello ten que controlar, que quede iso ben, porque tamén lle afecta aos aparcadoiros, evidentemente, vale? Senón que tamén vostedes, á hora de executar determinados viais, recortan a capa de rodadura. Exemplos temos, sobre isto, e probas tamén. Entón, non é cuestión só de outras administracións, centímetro a centímetro van indo a peor, claro. Entendemos que as peticións de goberno aberto que leva facendo a Marea coherentemente durante os últimos anos seguen sen ser atendidas. Non hai rigor nin seriedade á hora de atendelas nin de recibilas. Por iso nos chegou o orzamento cando nos chegou. Agardamos que ese propósito de emenda que acaba de manifestar públicamente quede en algo concreto para o ano que vén. Agardamos, porque é ano preelectoral. Entón, aí a ver se nos facemos algo bos, vale? Pero, para concluir, demandamos que coas nosas propostas priorizar primeiro as necesidades sociais, impulsar a economía dos coidados, os servicios sociais, os servizos públicos, apostar decididamente pola creación de emprego, fomentar a produción e comercio local e a economía verde, apostar por unha biblioteca municipal tamén, evidentemente, e, ademais, o noso modelo é antitético, pois, ao que vostedes están demostrando. Por iso non pactaron con nós, evidentemente. Sabían perfectamente a que se enfrontaban porque nós levamos poñendo estas cuestións por escrito, mentres que vostedes pois poden libremente cambiar e facer o que lles veña en gana, non? Porque non teñen nese sentido principio, nin fin. E remato. Hai que traballar o orzamento todo o ano e non presentalo a última hora sen diálogo de ningún tipo e de costas á veciñanza. Por iso, o noso voto, por todo isto, vai ser en contra. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor. Bueno, para finalizar mi intervención, señor Arias, decirle, voy a traer para el siguiente pleno, ¿no? Pero el gasto en obras de este gobierno fue mucho más elevado que de gobiernos anteriores. No vale el año electoral, ¿eh? No me puede contar ese año, porque ese año esa partida estaba completamente inflada y cuando entramos nosotros en el gobierno no se había consumido absolutamente nada, ¿eh? Eso sí, para vender cuánto dinero tenemos en obras, el año electoral es precioso. Pero bueno, voy a hacer esa tarea y porque lo sé, porque bueno, había hecho la revisión en su día, pero la he de buscar para mostrarle los presupuestos que tenía el Partido Popular Y el nuestro, no en obras. Las partidas en obras con nosotros han subido, tanto en obras como en servicios. ¿Que este año se ajustan un pouco? Sí, bueno, pero también hemos subido notablemente las partidas en obras y servicios. Sé que no le gusta escucharlo, pero bueno, que, bueno, parece como que aquí vino la hecatombe hace los dos últimos años. No hubo hecatombes anteriores. Pero bueno, tiene que perdonarme, pero bueno, que me diga que la reducción del coste eléctrico es solamente por los faroles del paseo marítimo, es mentira, señora Arias. Evidentemente, si pasas de iluminación normal a LED, evidentemente, pues hay una reducción de coste, evidentemente. Pero se redujo esa cuantía se redujo porque se mejoró el precio del consumo eléctrico, no por las farolas LED del paseo marítimo. Evidentemente, pues en su porcentaje compensaría algo, evidentemente. Cada vez que se cambia una bombilla normal a una LED, pues evidentemente pues el consumo se reduce. Pero bueno, tampoco no es algo tan exagerado, ¿no? Es más, estas farolas llevan puestas desde el 2019. En el 2020 el consumo eléctrico en Cabanas se incrementó y hasta el 2021, hasta que hicimos el cambio de contrato, seguíamos la misma línea ascendente, por lo cual no, esa justificación no, por su parte no vale. Evidentemente que el cambio de mejora el consumo eléctrico, evidentemente, y eso no es discutible, pero no me puede decir que esta reducción es única y exclusivamente por eso, porque no es verdad, porque se mejoraron los precios del consumo eléctrico, ¿vale? Esa matización. Señor Sardiña, bueno, dio muchos palos, les voy a hacer un pequeño resumen. Respecto a asesorías externas, sí, evidentemente para ciertos trabajos se recurren a asesorías externas porque con los medios municipales no es suficiente. No es cuestión de que se esté privatizando absolutamente nada, sino que bueno, pues es una ayuda externa que se contrata puntualmente para hacer ciertas tareas. En este año próximo sí que va a haber una asesoría externa que se va a sacar a licitación, espero que recientemente, próximamente, para una asesoría para estudios económicos y también para poder llevar la licitación de los pliegos de licitación del contrato de agua, evidentemente se va a externalizar, porque consideramos que ese trabajo lo tiene que hacer, y va a tener más dedicación, pues, una empresa externa que con medios propios, que sería pues, mucho más complicado y se nos demoraría mucho más en el tiempo. Respecto al punto limpio, el punto limpio dijo que no se había consumido la partida. Efectivamente, no se consumió la partida porque bueno, teníamos previsión de en este año, a final de año, dar comienzo el punto limpio. Efectivamente, como usted que dijo, quedó desierto la licitación y ahora en enero volverá a salir, no sé, bueno, hoy no sé si salía ya la licitación, si no salía hoy, pues saldrá para la semana que viene, nuevamente la licitación del punto limpio, porque la intención que tenemos es que en febrero pues, pueda entrar en marcha el punto limpio. De ahí esa, que nuevamente esté la partida, una partida presupuestaria para pagar el punto limpio, que de esos 15.000 euros pues, sobrará dinero porque al final pues, no tenemos que poner tanto dinero. Hacía alusión a un taxi de San Sadurniño. El taxi de San Sadurniño en Sardiña se pagó porque el Foro de la Infancia fue al Parlamento de Galicia y se compartió, venían los niños desde San Sadurniño en taxi y aprovecharon a coger, pues, ese taxi y compartirlo con los otros. Bueno, se pagó a un porcentaje por el taxi, pero no es que nosotros no queramos pagar taxis de aquí, ni mucho menos. Pero bueno, venían en tránsito y se aprovechó, pues, ese viaje. Más en Sardiña. Respecto a lo que decía de la RPT y demás, y negociación de convenio, esperemos y deseamos que en el 2022 se pueda negociar el convenio de los laborales. Así es el compromiso que tiene el gobierno local con sus delegados de los laborales y la RPT, esperemos que salga algo bueno de las mesas de negociación y si no, pues iremos hablando, pues, en las mesas de negociación, que ahí no solamente está el gobierno presente, sino también toda la parte social del Concello. Y evidentemente, pues hará lo que la parte social estime oportuno sobre la RPT. Y ya por último, pues me parece, bueno, pues que una acusación fea de que no se respetan los derechos laborales del personal. Se respetan, se respetan. Se respetan y mucho, es decir, evidentemente. Si se tiene constancia de que no se respetan los derechos laborales del personal, el personal que tome medidas. Hay ciertos trámites que en algunos casos, pues, llevan tiempo o conllevan ciertas acciones por parte del personal, son conocedores de ellas y ya está, pero no se está vulnerando ningún derecho de ningún trabajador, faltaría más, ¿eh? Y más en la administración local, me parece hasta surrealista. Pero bueno, sin más. Muy bien, pues realizamos la votación de los orzamentos 2022. Votos a favor. Perdona, un segundo, Carlos. Tenéis que someter las enmiendas a votación antes de hacer el punto, sí. Pues realizamos la votación de las enmiendas. Señor Sardiña, ¿quiere ir por una o las votamos las cuatro en conjunto? Unha por unha, por favor. De acordo. Pois realizamos a votación da emenda número 1. Votos a favor? Señor alcalde, disculpe que interrumpa, pero no podemos votar por número, porque ahora mismo, y dado que no hemos tenido el tiempo suficiente de revisarlas, porque han sido presentadas 2 minutos antes de este pleno municipal, pues si usted me dice enmienda número 1, número 2 o número 3, no sabemos lo que estamos votando. Necesitamos tener una guía de cuál es la enmienda número 1 exactamente, la número 2 y la número 3. De acuerdo. Emenda número 1, dicta, señor Sardiña, si puede usted decir cuál es cada una, se lo agradezco. La enmenda número 1. Sí, a emenda número 1 é sobre calendario, para ser unha para, Vale. perdón, espera un momento. Establecer un calendario para a elaboración dos orzamentos, publicar na web municipal o expediente completo do orzamento municipal, o plan xeral de ordenación municipal, incluídas o que son as alegacións, respetando a legislación de protección de datos, e abrir expediente para modificar as ordenanzas do ICIO, IVTM, IBI, tasa de obras e construccións e da ordenanza de emerxencia social. Esa sería a emenda número 1. Vale. Os votos a favor. Abstencións. Unha. Votos en contra. 6. Moi ben. Emenda número 2. Sí, esta vai sobre, bueno, sobre plan municipal de saneamento, con saneamento nas distintas parroquias, plan municipal de abastecemento, onde non hai abastecemento, plan de municipal de camiños con unha serie de camiños que eran o Camiño das Vellas, da Veiga, Xabarís, as Viñas, Rueda Abaixo, ata a Fonte da Preguiza, Cemiterio do Peteiro e Camiño do Cobo. Esta sería a segunda emenda. Moi ben. Votos a favor da emenda. Votos en contra. 6. Moi ben. Informe da terceira emenda. Sí, brevemente. Sería que, bueno, sobre as bases de execución, para incrementar o control do pleno de corporación sobre os órganos de goberno, que a vinculación sexa partida orzamentaria, Que o expediente de transparencia pois sexa competencia do Pleno, que se supriman as asignacións á Xunta de Delegados, asistencia a reunións de órganos externos e as dedicacións de Tenencia de Alcaldía e Delegación de Servizos, e tamén diminuir a dedicación da alcaldía ata 20.000 euros. Moitas gracias. Votos a favor da emenda. Unha, abstencións. Catro, en contra. Seis. Cuarta e última emenda. Sí, nesta xa son unha serie de emendas parciais motivadas pois, no que comentamos, que era promover un plan de empleo local, axudas á rehabilitación, axudas a familias con poucos recursos por situación de pandemia, e axudas a empresas e autónomos para afrontar a pandemia do COVID-19, adquisición de terreos no día 8 con fins dotacionais públicos, segundo as propostas realizadas no pleno, repoboación do Piñeiral da Madalena e tratamento sobre a procesionaria, reforzo dos servizos de limpeza por COVID, estudos sobre a contaminación acústica lumínica e atmosférica nas zonas urbanas, e por último, bueno, estudos técnicos de ampliación de centros de saúde, CEIP Eladio Mariño, e despois tamén incrementar a partida de pavimentación de viais municipais, incidencia do cambio climático no litoral de Cabanas e espazo para a biblioteca municipal. Moitas gracias. Votos a favor desta emenda? 5. En contra? 6. Moi ben. Pois ahora realizamos a votación do orzamento de 2022. Votos a favor? 6. En contra? 5. Pois queda aprobado o orzamento de 2022. Pasamos ao punto número 2. Proposta de acordo de aceptación expresa do Concello de Cabanas as condicións e prescripcións para o otorgamento da concesión do dominio público marítimo terrestre con destino a colectores e tanque de retención para o saneamento MT Cabanas. Informa a secretaria. Bueno, esta é unha exixencia da demarcación de costas que exixe que esta nova aceptación das condicións que foron negociadas que pase por un acordo plenario. Teis que someter a votación a ratificación da inclusión do punto na orde do día. Moi ben, pois, para a ratificación deste punto, informar que a urxencia é debido a que Aguas de Galicia necesita esta proposta, para aceptar estas propostas para do Concello de Cabanas hacia a demarcación de costas, para que podan continuar as obras que teñen paralizadas actualmente a falta deste documento. Por parte de Aguas de Galicia están conformes con este documento. Pouco máis. Votamos a ratificación deste punto do día. Votos a favor? 10. Abstencións? Unha. Moi ben, pois, se queredes, vos explico un pouco a tramitación. Dende hai cerca de 2 anos, levamos, bueno, desde que se pediu as autorizacións a demarcación de costas por parte de Concello de Aguas de Galicia para a realización das obras que están a realizar do colector xeral e do tanque de retención. Dende marzo aproximadamente, andamos negociando con Costas as condicións desta concesión, porque, bueno, Costas sí que poñía unhas condicións que non eran asumibles tanto polo Concello como por parte de Augas de Galicia, de modificación dos proxectos na súa totalidade, como o cambio de ubicación dos tanques de retencións. Finalmente, bueno, pues, a través do Concello, con presión do Concello, con presión de demarcación de costas de Coruña e tamén presión de Augas de Galicia, pois a demarcación de costas no Estado, pois, cambiou o seu parecer e al final chegamos a este último documento definitivo donde, bueno, pues, dictaminan que, bueno, que o tanque de retención sí se pode quedar no sitio que estaba proxectado nun inicio, con certas variacións, porque sí que é verdade que o proxecto, pois,. non estaba ben matizado, de tan que a retención invadía unha parte de costas que non podía invadir. Van a hacer esa modificación e tamén consideran que o tanque, o colector, dende o punto onde terminaron actualmente a obra, que é na zona de Pepucha e da Solana, ata o tanque de retención, pois o colector ten que facer, tense que mover de ubicación en vez de ir polo vial, ir polo paseo marítimo, non? É unha demanda que tamén facía Aucas de Galicia, en colaboración coa empresa que está realizando a obra, por seguridade e por viabilidade de deixar os viais en condicións que non se hundan, pois, facer o colector polo paseo marítimo, non? Aceptada esa parte por parte de Augas de Galicia, a parte do Concello o que se ten que comprometer é que hai que sellar o colector que vai quedar en desuso, e tamén pois, que en futuras ocasións, sempre cando as obras conleven traballar cerca dos colectores, do colector que quedan en desuso, pois a retirada do mesmo. Turnos de palabra. Señora Arias. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, casi tengo miedo de hablar. No miedo de hablar, ¿eh? Tengo miedo de lo que a usted le llega, de lo que se le dice, que es muy distinto, ¿eh? Hombre, le llega lo que le conviene, eso es evidente, pero me da un poquito de reparo, sinceramente. Que usted me diga que yo le he dicho que la reducción de lo que se está pagando de gasto energético se debe exclusivamente al cambio de las farolas, pues me deja anonadada. Se le da a usted un ejemplo en mejoras que contribuyen y usted pasa por alto esa ejemplificación y dice lo que quiere. Pero bueno, en cualquier caso, la Consellería de Infraestructuras, con Ethel Vázquez a la cabeza, advierte de que, bueno, este asunto es muy preocupante en Cabanas. El gobierno central impone acometer un tanque de tormentas en una rotonda, lo que obligaría a paralizar el tráfico cada vez que se hiciera el mantenimiento. ¿Qué me puede decir de todo esto? Pues, señora Arias, si vio el documento, en el documento que está presentado, el tanque de retención va en el mismo sitio que está presentado. El tanque de retención al final no va en ninguna rotonda. De hecho, fue lo que se negoció, lo que... Repita, por favor, porque no le he escuchado. El tanque de retención, disculpe. Va en el mismo sitio donde estaba proyectado inicialmente. Está en el documento que se está valorando hoy aquí, señora Arias. El tanque de retención, sí que es verdad que Aguas de Galicia, del Estado, planteaba que el tanque de retención se ubicara en la rotonda, lugar que no es viable por ninguna de las, evidentemente, porque no es el sitio adecuado para dejar un tanque de retención como ese. Se negoció con ellos, se llegó al acuerdo, se los hicimos entender tanto demarcación de costas de Coruña, tanto este concello, que también tuvo reuniones al respecto, y también Aguas de Galicia. Es decir, al final, entre las tres partes, presionando Madrid, pues al final llegaron a entender de que, bueno, pues, dejaron que el tanque de retención fuera en el sitio que estaba proyectado. Está en el documento que estamos valorando. Lo sé, señor alcalde, pero lo que le pregunto es, ¿qué me puede decir del Ministerio de Transición Energética y su ninguneo a Cabanas constantemente? ¿Eso lo pasa por alto o solamente le echa la culpa a la Xunta de Galicia cuando las cosas no son como tienen que ser? Pregunto, ¿eh? Ya dije en varias ocasiones de que era una auténtica burrada lo que estaban proponiendo. Ya quiero recordar que lo dije en el anterior pleno, de que no tenía ningún propósito ninguno este planteamiento que estaban mandando desde Madrid. Ya está, se habló con ellos, negoció con ellos, y llegaron a entenderlo. Y se cambió. Pero ya es notorio de que ya lo dije en alguna ocasión, de que el Concello de Cabanas no estaba de acuerdo con el planteamiento que estaba haciendo Costas y que el Concello de Cabanas, al igual que se le mandó en algún escrito, tomaría las acciones pertinentes contra el Ministerio en caso de que perder la subvención que estamos, la subvención de De Aguas de Galicia a través dos fondos europeos. Yo no tengo problema por criticar al ministerio, ¿eh? Ya lo digo. Bueno, eso es lo que quiero que deje constancia y que quede claro, porque parece que usted solo ve la Xunta de Galicia y no ve nada más. Entonces, perfecto que diga que es una auténtica burrada y que venía por parte del Gobierno central. Simplemente que quede constancia de eso. Bueno, desde el Gobierno Popular, evidentemente, bueno, desde el Grupo Popular, evidentemente vamos a votar a favor. Nos parece fundamental que todo esto se resuelva ya. Es básico para los vecinos, esto es una obra necesaria y no vamos a poner ningún tipo de trabas, eso es evidente. Lo que queremos es que se haga, pues, como se suele decir, con sentidiño y con xeito, como se tiene que hacer, no con aberraciones, no con barbaridades y viendo muy de cerca, efectivamente, pues que las cosas se hagan bien la primera vez, para no tener que estar poniendo parches, porque al final hay que poner parches continuamente, señor Ladra. Muchas gracias. Señor Sardiña. Sí, ben. En canto a esta proposta, téñolles que agradecer pois a máxima información que tiveron con todos estes asuntos, que é moi ampla. Polo que vexo, evidentemente hai un conflito na localización do tanque de tormentas. É un conflito que evidentemente ten as raíces na consideración da praia como algo natural ou como algo urbano. Xa vin que o Concello está do lado urbano, que lle interesa. Xa vin tamén que, ao final, dentro do que son as opcións á hora de executar esta obra, non se preveron alternativas. Nese sentido, evidentemente, lendo un pouco con pouco co apuro que evidentemente puidemos ler toda esta documentación, dice cousas moi importantes en todo o expediente. Sabemos por fin que en 2013 caducounos que é o estación de bombeo que tiñamos posta nesa zona intermedia entre a rotonda e o borde marítimo. Sabemos que a intención de poñer un tanque de tormentas na zona de duna, unha parte xa fosilizada, pois é unha proposta que a nós tamén nos suscita bastantes dúbidas pola cantidade de problemas que pode xerar en cuanto a desbordamentos, que non hai previsto no proxecto cuestións, bueno, cuestións paliativas, é dicir, se hai un desbordamento de fecais, pois irá directamente á ría. Realmente estas situacións tampouco teñen en conta a situación de incremento do nivel do mar, que é unha das zonas que vai estar afectada, e por iso nós tamén pedimos un estudo do borde litoral de afectación do cambio climático a esa zona. Neste sentido, claro, aquí o problema é unha falta de xestión evidente con outras administracións. Aquí o problema é que había que falar con Adif, o problema é que había que falar coa demarcación de carreteras del Estado, porque o saneamento de Cabanas non pode estar xogándose a unha carta de vida ou morte de se se fai un tanque de tormentas nunha zona de duna, que realmente tamén é escandaloso a nivel estatal. E isto pode ser incluso escandaloso a nivel europeo, iso xa lle lo advirto, porque realmente recoñecer con todos os informes técnicos que por fin se fixeron sobre a realidade do subsolo da duna da Praia da Madalena, que xa están por fin constatados grazas a ese incesante traballo que fixeron, e agora xa sabemos exactamente onde está a duna, como funciona, cal é o seu sistema, grazas a esas catas que tiveron que se viron obrigados a facer, realmente veremos se respeta a normativa europea sobre este aspecto. Sabemos que na normativa autonómica non hai a figura de protección sobre dunas que con tal e como debería de estar. Non existen as dunas arboradas como figura de protección, inda que sí que aparecen na normativa europea. E aí ímonos a topar. Non se preocupen. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, nada, por último dicir que, bueno, agradecer la colaboración que hubo por todas las partes para llegar a este acuerdo, tanto a Aguas de Galicia como a Demarcación de Costas del Estado y de Coruña, con la que estuvo trabajando codo con codo para hacer entender en Madrid de que, bueno, esta era una obra importante para Cabanas, que no se podían perder los fondos para esta obra y que no íbamos a permitir tanto Aguas de Galicia como nosotros el que se perdiera esta subvención por unos criterios que, bueno, que eran discutibles por parte de Costas del Estado. ¿De acuerdo? Quería agradecerlo porque, bueno, estuvo trabajando durante muchos meses y al final llegamos a un entendimiento. Así que, bueno, realizamos algún turno de palabra mayores. Segundo turno, señor Arias. Por si no ha quedado claro en mi primera intervención, ha sido la conselleira Ethel Vázquez la que ha puesto de manifiesto que era escandaloso que se iban a perder los fondos europeos destinados a Cabanas por culpa de que el gobierno central quería el tanque de tormentas en un lugar que no tenía ni pies ni cabeza. Entonces, usted ha trabajado codo con codo, pero la que lo ha puesto de manifiesto que se iban a perder los fondos europeos y lo ha denunciado públicamente ha sido la Consellería de Infraestructuras con Ethel Vázquez a la cabeza. Simplemente que quede claro, ¿eh? Sí. A unos nos gusta negociarlo directamente con los afectados y a otros nos gusta salir de proyecto, nada más. No se preocupe. Entendido la política del Partido Popular. Votos a favor de este punto. Votos a favor. 10. Votos en contra. Un. Moi ben, pois non tendo máis puntos que tratar, dase por finalizado o pleno e que teñan un bo final de ano.